que simboliza o palestrante, non é o profesor. Temos aquí unha cámara. Estas son as cámaras de bola que digo que hoxe non son caras xa e que se poden facer. Mais ou menos este é o tamaño natural que ten. Pode ser incluso algo máis grande. As que temos na casa para o computador son máis pequenas, pero as que se colocan nas videoconferencias son deste tamaño. Este pode ser o tamaño natural, pero son máis grandes que as que temos na casa. Esa é a mesa do profesor tamén. Tiñamos aí a cadeira e temos a mesa do profesor. Este é un computador. Dixemos que hoxe prácticamente sempre hai que ter algo de computador. Pode ser para recibir mail, pode ser para ter unha presentación que saia proxectada. Estas son cadeiras que colocaríamos a un lado se queremos que ter público, que tamén se pode ter. É dizer, que as que vimos aí non tiñan público cos profesores, pero na sala onde están os profesores podería haber público. É dizer, outros alumnos compartindo tamén. Entón, se houver, daría o seu xogo, porque podían fazer preguntas, podían participar, podíase fazer alguna actividade con eles. Isto sí que é difícil saber o que é. É o que chamamos, que se enteren eles, este é un micrófono de ambiente. Ese micrófono, en lugar de ser vertical, colócase na mesa, non? E entón a xente non precisa falar no palo aquel, neste microfone, non precisa falar nele. Por qué? Porque ao falar, este recolle o ruido de todo o ambiente. Claro, ten esa desventaxe que dixen antes que entón colle todo, colle o bom e colle o mal tamén. Se unha persoa di cualquier tontería, sai igual. Mientras que neste, hai que falar aquí para que saia tontería. Pero o outro mesmo esternuda ou fai cualquier ruido só ao teléfono, pois aí sai todo. Falan tres, saen os tres falando. Aquí non, só sai o que ten o micrófono. Esta tela sería a tela que os profesores que antes non dixen ten a frente. Entón, desa forma, os profesores saben o que se está emitindo e saben como se están vendo a eles. Imos ver agora como colocamos. Esta é a cámara de documentos, que ten que estar sobre a mesa e permite ter unha cámara e, por tanto, facer coisas de baixo. Que pode ser mostrar coisas, mostrar un obxecto, mostrar un animal, mostrar unha fotografía que eu teño en papel, que está nun libro, realizar unha tarefa. Antes vimos aí unha tarefa tecnológica, podía ser escrever un documento, escribir un diario. Você pode dicir como se fai, pero tamén pode mostrar como se fai. Entende? Gracias a cámara vertical. Este é un modelo un pouco diferente, pero enténdese perfectamente. Ten un brazo e arriba unha cámara, de acordo? Que se pode subir, baixar, encartar. E este é un micrófono focal, é un micrófono normal, igual que este. Este micrófono só sai o son se se fala directamente nele. Se se fala aquí por fora, xa non se escuta. De acordo? Ben. Entón, vamos ver como colocamos isto. O único que está claro é que estas dúas ten que estar unha fronte a outra. Aquí ten que estar, se coloca aquí a cámara, o profesor ten que estar ali. Claro? Por detrás non pode, ou si, non. Un pouco máis baixo, para que vejamos. Iso é o que está claro por agora. Teino claro. Porque hai unha persoa que vai falar, non? Por tanto, imos sentar na cadeira e vai transmitir, por lo tanto, ten que haber un aparello que o capte, que o capture. Cámara. O computador está por aí. A cámara, que é esta, pero pode ser outro modo. Eso é o que está claro por agora. Ahora, sigo e digo, este profesor, non vamos sentarlo así diante da cámara, ponemos unha mesa por diante. Veña você coa mesa. Entón, por diante, pero abaixo, séntese, se pode, séntese aí. Digo para que non o tape, porque se a mesa é tan alta como o profesor, entón, aquí sai a mesa, non sai o profesor. Entón, temos a mesa por diante, non é, da cadeira onde sentamos o profesor, e aquí temos a cámara. Pero este profesor, como dicen antes, quere saber o que se está a ver. Para que saiba o que se está a ver, imos que colocar unha tela
en fronte unha tela das grandes, como destas que hai agora de plasma grande, colocamos ya aquí fica unha pregunta, onde ten que estar a cámara? Por arriba, por abaixo, aquí, vocês que creen? Onde ten que estar a cámara? Ese é o problema. Se a coloco aquí, entón, se está máis alta a cámara que a cabeza, vai parecer que a gente está mirando para dentro. Se a coloca abaixo, vai parecer que a gente está arriba, a colar, non? É o problema. Pero polo que fizemos antes, o mellor é que estivera a altura dos ollos da xente. Claro que hai xente grande e xente pequena, pero sentada a diferencia é menor. Ollo. Por tanto, máis ou menos hai que colocar, dá igual onde este a tela, pero a cámara ten que estar máis ou menos a altura da cabeza da xente, para evitar ter o efeito de que está a xente, se a cámara está arriba, parece que a xente está mirando para arriba. Se a cámara está abaixo, parece que arriba a gente está colocada ali arriba nun altar, entenden? E o mellor é colocar a altura da cabeza da xente. De acordo? Seguimos, que temos por aquí? Se temos unha mesa, então, como temos a mesa, na mesa vamos a colocar ao profesor o computador, porque se quere meter que entrar alguna presentación ou algo, aí você coa mesa, de acordo? A mesa pode sentar aí. Pois sentimos ali, entón. Vamos desplazar un pouco a nosa coisa, entón. Ok. Entón, na mesa colocamos o computador. O computador pode ser para consultar coisas, pode ser para responder as mensaxes que está recibindo por mails, pode ser para ter a presentación e que a presentación, cando lle diga ao técnico, que saia na tela, en lugar de sair a súa cabeza, ou o seu gusto, que saia o que ten a presentación. Entón, o ordenador, o computador hoxe prácticamente é imprescindible. Ainda que for só, e logo yo pode ter aí o guión para ler e explicar, entende? En lugar de terlo en papel, tamén podría ser, pero o computador, prácticamente, este computador que escollí non é moito recomendable. Por que? Porque ten unha tela moito grande. Sería moito óptimo que a tela do computador, que se coñece, estivera metida dentro da mesa, ou mesmo que fora un portátil deses pequenos, que entón son máis baixinhos, entende? O modelo non é apropiado. Sobre a mesa vamos por os microfones. Veña para aquí. Claro. Podemos por este ou este, danos igual. Sobre a mesa tamén. Miren que importante a mesa, porque a mesa acaba tendo, claro, moitas coisas. Se temos público, o público, mellor que ter un deses móviles é un destes de ambiente para o público. Por que? Porque colocamos un, e a xente pode falar sen precisar andar pasando ningún par, entende? Esa é a verdade. Pero para a mesa mellor é isto. Por que? Porque non sei se escuita moito a radio. Cando escuita unha radio en directo, ás veces escuita moito dos papéis. É dicir, que este tipo de micrófonos o que faz é que se escuita moito ruido innecesario. Como é o sitio ruido dun papel que ten ali a persoa ou o periodista que lle leva a volta, pode ser. Entón, para a mesa é moito mellor para que non saia estes ruidos un micrófono focal, deste estilo. É dicir, que hai que parar aí para que saia. Entón, a non ser que vai a meter aí o papel, non vai sair. É bom para iso. Que máis temos aí? Para a mesa tamén a cámara de documentos, claro. Cámara de documentos que vai permitir aquí mostrar objetos, mostrar cousas ou facelas aí debaixo. De acordo? Está a falar do libro, pois pode ensinar aquí debaixo. Está a falar de como se analiza unha imaxe, unha escultura, pois pode ter aí debaixo a fotografía e con lápis ou ca caneta estar marcando sobre a imaxe onde está tal risco, tal característica, tal coisa. Entende? Se que esta cámara, que é así, non é máis alta que isto, xa se vía aí no vídeo, permite facer coisas de baixo, é muito importante. E iso tamén vai na mesa. E finalmente está o público. O público non é habitual ter videoconferencia. Pero se houver, eu non colocaría o público por detrás dos conferenciantes. Por que? Porque, como comentamos antes, o fondo de atrás ten que permitir destacar ao profesor. Se colocamos xente detrás de xente, vemos moita xente. De acordo?
Tanto o público normalmente ten que estar nun plano diferente. Tería que estar ou á dereita, se está aquí o profesor, e ali está a cámara, colocaríamos ou aquí, ou aí, ou aos dous lados. Pero que non saíra cos profesores. E que tiveran, se os colocamos aí, que tiveran unha cámara para eles. Entende? De tal forma que se o profesor pregunta algo a ese público e o público contesta, ten que haber outra cámara, non pode ser aquela cámara, ten que haber outra cámara que enfoca a persoa que vai contestar. É que ten que sair nun micrófono de ambiente. Para non ter tampouco que levantarse esa larga do micrófono. Entende? Por tanto, colocámosla nun lateral. Esta é a disposición. Todos estes que están aquí, todos estes que de realidade están así, a mesa. A mesa. Non? Non teño cámara. A mesa, a cadeira, e todas esas coisinhas, todas elas, levántenas, por favor, é dicir, mostre para atrás, computador, microfone de ambiente, un ou o outro, cámara vertical, todas elas na mesa. Aquí. Esa é a colocación. A mesa é importante. Ademais disso, que pode haber na mesa? Un copo de algo, un café, unha caneta, papel para anotar as preguntas que me están a facer. A mesa é imprescindible tamén. De acordo? Isto sería o máis accesorio, o do público. Normalmente non é, pero se quere pode ser público. E isto é imprescindible. As dúas coisas. Unha cámara, unha por menos, dúas mellor como vimos, non? Unha para poder enfocar ao profesor, dúas por qué? Porque cando há unha persoa da igual. Pero se hai máis de unha persoa, non é o mesmo, entende? Que ande bailando a cámara de un lado para outro, eso non fica ben. Entón, dúas, unha que permite coller o plano, por exemplo, como éramos aí tres, un plano vendo as tres persoas. Entón, esa non se move, esa enfócase ao principio e non se move. E a outra, que estas boliñas as vein, non moven sedas. Entón, a outra que enfoca só a persoa que está falando. De acordo? Entón, que sucede? Se está falando, como pasou aí, este profesor daqui, non? Hai tres persoas. Se está falando este, e despois vai falar este, antes de pasar esta cámara para aquí, vai a plano geral. Colle plano geral. E, mentres tanto, a outra móvese, a cámara que nos está vendo, é a que se move, e vai a enfocar o profesor que vai falar despois. Entenden como é o xogo? Por iso hai que ter dúas. Para xogar entre plano geral, que non se move nunca, do principio ao final é o mismo, e o plano máis cercano de individual. E ese plano individual é o que hai que ir movendo. Vale? Para poder saber os profesores ou o profesor que é o que se está vendo por internet ou que é o que se está vendo no corpo, ten que haber aquí unha tela que pode ser grande ou pequena, pero se é pequena non pode estar moi longe, por eso digo que ten que ser unha tela grande. Ten que ser, normalmente estamos utilizando de plasma, planos, televisores planos, non? De certo tamaño, porque a persoa que está aí a 3-4 metros non se vai levantar, ai, está ben, está ben, ten que verlo aí a 4 ou 5 metros, entende? Claro? Entón, unha tela algo grande. E a cámara que este á altura dos ollos, é moi importante. Que ten que estar á altura da cabeza, porque o que non pode parecer é que o profesor está ali metido nun buraco e mirando para arriba, e ao revés tampouco, é que ao revés miran aí tampouco fica ben. Que a cámara este máis abaixo, e entón, claro, se a cámara mira para arriba, que mira, parece que o profesor está ali desde arriba. Claro? A cousa ten que ser horizontal. Ese é o que hai que buscar. Vale? Moitas gracias. Poden deixar aí espacio.